Esta mañá tivo lugar a comisión previa ao pleno no Concello do Carballiño coa asistencia de 10 concelleiros e un vía telemática. O Concello de Maside elevará ao pleno o vindeiro luns o programa Avanzando Xuntos, un acordo conxunto dos grupos municipais PSDG-PSOE e Partido Popular. Primeira feira durante o estado de alarma en CEA, con todo preparado, pero sen feirantes. Moi boa noite, manténse a tendencia baixa nos casos activos de coronavirus na comunidade galega. Hoxe, ascenden a 2.808. Na última actualización, o número de casos activos de coronavirus en Galicia ascende a 2.808, 11 menos que onte. Unha baixada moito máis lixeira que a última, pero foron máis de 200 na xornada anterior. Aínda así, continúa baixando. Deles, 462, 79 menos son da área de Ourense. Non foron precisamente o número de contagios de Ourense o que fixo que esta baixada fose máis lixeira. Do total de pacientes positivos, 30 permanecen na UCI, 7 menos que nas últimas 24 horas, 206 están en unidades de hospitalización, 20 menos, e 2.572 están pasando a enfermidade no seu domicilio. 16 persoas máis. Polo de agora en Galicia hai un total de 6.802 persoas curadas, 241 máis que onte, e se rexistraron desgrazadamente 9 falecementos máis, 582 dende o comezo da crise sanitaria. Esta mañá tivo lugar no Salón de Plenos do Concello do Carballiño a comisión previa ao pleno coa asistencia de 10 concelleiros e un vía telemática. O equipo técnico do Concello aínda está a facer probas para ter todo a punto para o vindeiro martes, día no que se celebrará o primeiro pleno telemático no Carballiño. Pleno no que se aprobará o Plan Económico fronte ao COVID-19 consensuado por todos os partidos da Corporación Municipal e que ascende a preto de 1.900.000 euros e que suporá a modificación e aprobación definitiva dos orzamentos deste ano 2020. Este plan porá as bases para que a recuperación sexa o máis rápida posible. Ademais, levarase tamén a pleno o debate á aprobación da Ordenanza de Emerxencia Social cun incremento de 30.000 euros na súa partida e o prego de condicións para sacar a concurso por 2 anos o servizo de axuda no fogar, que pasaría de ter adxudicados 420.000 euros para sufragalo a máis de 900.000 euros. O Concello de Maside elevará pleno vindeiro luns o programa Avanzando Xuntos, un acordo conxunto entre o Partido Socialista e o Partido Popular do Concello de Maside. A Corporación Municipal chegou a un acordo para pôr en riba da mesa unha serie de medidas que creen que axudarían a mellorar as circunstancias nas que a todos nos toca afrontar nesta difícil coxuntura. Mirando o futuro con optimismo. No tema de que se vai a facer ou que se está facendo, pois eu na semana pasada mandei un borrador ao voceiro do Partido Popular, o sábado tuvemos unha reunión, temos un acordo, un principio de acordo sobre ese borrador, el me trouxo pois outras ideas que el tiña, outras búsquedas de subvencións a través da Xunta, a través da Diputación, fundamentalmente a través da Diputación, estánse estudiando, estánse levando a cabo tamén. De feito, pois, eu falei con Servizos Sociais, unha da proposta que fixo Luís Jorge, pois xa se está levando a cabo, que o do bono dos 100 euros, a tarjeta dos 100 euros que propón a Diputación. Servizos Sociais está traballando neso. E, bueno, ahora mesmo eu estou reunido co interventor para mirar as partidas. Noso presuposto 2020 xa o temos aprobado dende novembro. Entón, bueno, pois temos que ver que partidas podemos mover, que partidas dese remanente de tesourería podemos aplicar a Servizos Sociais. Eu mandarei un resumen desas partidas e un resumen de esas subvencións a Luís Jorge, o voceiro do PP, e seguir traballando xuntos na liña de pois mellorar o que podamos as prestacións para a xente con necesidade.
Axudas que, por unha banda, van encaminhadas a potenciar e manter a actividade comercial ou empresarial de Maside para paliar gastos acumulados por peche ou cese de actividades. Por exemplo, a supresión, mediante solicitude, do imposto de recollida de liso para hostelería, autónomos e microempresas de Maside. Poderánse acoller a estas medidas os veciños que, por motivo do COVID-19, virán afectado o seu emprego e os seus ingresos familiares. Tamén poderase retrasar o cobro de impostos e tasas ou abastecemento de auga e saneamento domiciliario dos tres primeiros bimestres. Poderá fraccionarse o IBI e o imposto de vehículos e eximir o pago de tasas por actividade os autónomos e o sector de hostelería. As solicitudes hai que presentarlas a través da páxina web do Concello ou por correo electrónico ou pedindo cita presencial. Suprímese tamén a tasa por ocupación da vía pública, de mesas e cadeiras, e permítese o uso do espazo público, prazas ou beiras rúas, sempre permitindo o paso dos peóns para facilitar actividade, ampliando ata un 100% a maiores a superficie actual. Así non lo contou o alcalde de Maside, José Manuel Iglesias. Mediante solicitude poden quedar exentos da tasa do lixo do ano 2020, non terían que pagar a tasa de recollida de lixo, e mediante solicitude tamén se permitía pois pedir un número de mesas, cumplindo un pouco a idea que ten o Concello, en torno ás 20, para que con ese 50% que se pode poñer en terraza a partir do luns, que cada local na vía pública, sexa na zona de aparcamento, sexa na plaza, sexa na zona da Alameda ou na plaza que hai ao lado de Correos, que son donde están localizados os bares aquí na capitalidade, ou en Dacón, pois na cera ou na beira rúa se vallarían zonas para que puderan colocar esas 10 mesas e empezar a traballar nos seus negocios. A idea foi ben recollida e les despois pois se quedaron reunidos entre eles para discutir, ou para discutir non, falar de como iba a ser esa reapertura. O Concello realizará tamén as tarefas diarias de desinfección das áreas de terraza e fachada de acceso dos locais. E, por outra banda, o Concello realizará tamén actividades de promoción da actividade empresarial e comercio local a través da web e redes sociais, poñendo en marcha diferentes campañas que fomenten o consumo no comercio e na hostelería local. E seguimos en Maside porque hoxe mesmo o alcalde asinaba o contrato de adxudicación coa empresa Lemos Martínez das obras de mellora de eficiencia enerxética no pabillón polideportivo. Tamén estáse a facer a sustitución da iluminación por luminarias LED en varias parroquias de Maside. As obras consisten pois, na mellora da envolvente térmica do pabellón para eso, que sea un pabellón máis eficiente, e sobre todo o que nos preocupe que en certas épocas do ano o pabellón, as condicións climáticas, pois ten moita condensación, a pista esbárase moito, é imposible case xogar. Entón, bueno, coa esta solución, a base de facerlle un aillamento exterior novo, esta empresa tamén propuxo dotar o pabellón dun sistema de extracción, de remover o aire para evitar esas condensacións. Se vai a firmar o seu contrato, eu penso que o plazo de execución das obras son 3 meses. Neste momento, unha empresa creo que se chama Suarnas, está executando pois, o cambio de LED da zona do Bolo, Garabás, o Mato, e bueno, esas obras xa se están executando, xa estaban contratadas de antes do COVID. A empresa, pois, por motivos do COVID, pois, tiña problemas de suministro das luminarias, pero a día de hoxe están traballando, creo que están na zona do Bolo, e van vir Bolo Garabás baixando hacia o Mato, Rañestres, creo que tamén era a zona de Bouzas de Garabás. Hoxe foi a primeira feira no Concello de Cea durante o estado de alarma, con todo preparado, pero sen feirantes. A Xunta deu luz verde á celebración de mercados ao aire libre só para vender produtos agroalimentarios e cun estricto control das medidas de seguridade. En calqueira caso, a última decisión corresponde aos concellos, posto que a celebración destas feiras é competencia municipal. CEA decidiu autorizalo e, dende primeirísima hora desta mañá, ao redor de 50 persoas facían cola coa distancia recomendada agardando a eses postos que non acabaron de chegar. En CEA, o mercadillo,
bueno, anunciamos lo que viene, pero bueno, sobre todo para os produtos que é o que está autorizado, agroalimentarios, pero a xente acudiu, aquí a primeira hora da mañá, a 8:30 da mañá, había por unhas 40 ou 50 personas que estaban esperando cola, pero os feirantes non viñeron, traer sobre todo estes produtos de tempada que se elaboran agora ou que se sementan e se cosechan, que é como é, son as cebolas, os pimientos, os tomates, o repolo, etc. etc. Entonces non se pudo levar a cabo porque non viñeron os feirantes, non viñeron a parte importante que é o que trae o produto. Esperemos que para o próximo 22, que é de novo a Feira de Cea, pois xa podamos ter estes feirantes cos seus produtos correspondientes para que a xente poida comprar e poden satisfacer as súas necesidades, pois xa ir plantar as súas fincas particulares. Únicamente unha pulpeira foi a que puso o ambiente de feira esta mañá en Cea. A xente animouse bastante, a primeira hora sobre todo, que viñan a buscar legumbres para plantar, e había moita xente, incluso houve cola para legumbres. O que pasa é que parece ser que a xente non... os outros cuartos non viñeron. Entón, pois, para min, de momento, a xente foi non cargando, porque como viron que había feira, xa se animaban a comer. O alcalde de Cea, José Luis Valladares, incidiu na seguridade que ofrecen as rúas da súa vila. Dende o inicio do comezo da crise sanitaria, son moitas as accións que se levaron dende o Concello para evitar o contaxio e facilitar o confinamento. Campañas de información aos veciños, desinfeccións, reparto de mascarillas ou servizo de impresión aos estudantes. Eso desde o primeiro momento, xa desde o 28 de febreiro, tomamos unhas medidas esenciales informando a xente do que tiñan que fer, como se tiñan que comportar, as distancias, a higiene, sobre todo, distancia e higiene, que é o máis importante neste caso. Despois xa fomos, cada certo tempo fomos informando a xente das medidas que tomamos, ou repartimos mascarillas entre toda a xente, publicamos na página web do Concello que todos os estudiantes, todos que non tuveran medios para copiar as tareas que tiñan que facer a diario, pois que se dixeran ao Concello desde aquí, pois lle servimos todo eso. Estámoslo facendo e salvamos moito. A desinfección continua dos centros que chama máis atención, que son máis visitados pola xente, como é o Concello, o Centro de Salud, a Residencia de Terceira Edad, que, por certo, quero dicir, é felicitar, como non, aos seus empleados, porque fixaron a prova e todo saliu perfecto. Os empleados e, como non, tamén os residentes nesa residencia, porque cumpriron, según teño entendido, a rachatabla, as normas e directrices que os empleados lle marcaban. Entón, quero felicitarlos de verdade, de corazón, porque cuidar os nosos maiores é cuidarnos todos, porque os nosos maiores foron que construíron este país, estamos a él, así gracias a eles. E preto de Cea chegámonos a Tapiñor para falar co seu alcalde José Luis González e coñecer como están a vivir esta situación de crise sanitaria. Coñecimos de primeira man eses traballos que se están a facer dende este concello en prevención de contaxios de coronavirus e como os traballadores municipais tratan de facilitar na medida do posible o día a día dos veciños nesta situación tan atípica de confinamento e iso que en Piñor, coa industria dos ataúdes, actividade considerada esencial, parte da súa masa de traballadores non parou en ningún momento de sair cada día a traballar. Desde o primeiro día que empezou o confinamento, extremamos varias medidas no Concello de Piñor. Como foi, empezamos con desinfección en todos os locales, tanto farmacia, centro social, o Concello, o centro médico, as empresas dos ataúdes, que hai bastante obrero, e como as empresas de ataúdes seguimos traballando durante estes meses, estuvemos traballando igual, pois houve que facer desinfección. Estamos facendo o traslado de medicinas desde a farmacia aos veciños todos, que xa nos chaman aquí directamente ao Concello ou ao meu número de teléfono, e vamos a levar as medicinas sobre a 1:30, 2 da tarde, a última hora da mañán. Facemos esa compra
compra no supermercado, e estamos facendo a compra a todos os veciños, nos chaman, e facemos a compra no supermercado e a trasladamos. E fixemos tamén, solicitamos a Deputación que cancelara momentaneamente hasta novo aviso, creo que está facendo xa en todos os concellos, dos recibos que tiñamos tanto de IBI como dos coches. E bueno, esa é un pouco a medida que estamos tomando aquí no Concello de Piñor. O Concello de Ribadavia debatirá a mobilización de 100.000 euros para gastos fixos de autónomos e pemes no pleno que terá lugar mañá xoves. Un pleno extraordinario para aprobar esa modificación orzamentaria proposta polo Grupo de Goberno que permitiría mobilizar 100.000 euros para dotar esta primeira liña de axudas que se marca no contexto do Plan de Apoio e Dinamización do Tecido Empresarial e Comercial de Ribadavia. Con esta liña de axudas preténdese contribuir a costear os costes fixos de autónomos e pemes que están atravesando dificultades dende a declaración do estado de alarma. Esta primeira liña de axudas pretende ser complementaria ás liñas que vayan implementando outras administracións. O alcalde de Ribadavia, César Fernández, sinalou que a idea é establecer unha primeira línea de axudas directas coa intención de establecer unhas axudas individuais por un importe de 300 euros por beneficiario para cobertura de gastos fixos de autónomos e pemes e, posteriormente, en función do estado de execución orzamentaria, poderíanse implementar novas líneas de axuda. Asoporcel, a Asociación de Criadores de Porco Celta, confía en que a rede de comercialización da Xunta Merca Proximidade axude a paliar a crise do seu sector. A actual crise desencadenada polo coronavirus está a repercutir no traballo de Asoporcel, a Asociación de Criadores de Porco Celta. Suprimíronse as visitas ás granxas, en canto os animais en sí e a produción permanecen nas súas rutinas sen maior problema. O que si se paralizou relativamente foi a saída de animais para sacrificio, xa que os operadores de transformación e comercialización implicados na cadea de produción de Porco Celta viron disminuídas as ventas, fundamentalmente pola paralización do sector da restauración. Foron as visitas ás nosas granxas para evitar ser un posible vector de contagio e diseminar o virus. Bueno, este tipo de visitas son aplazables e recuperaremos no momento en que sexa posible. En canto aos nosos produtores e gandeiros, pois siguen traballando da maneira habitual. O que si que vimos paralizadas foron os sacrificios, a transformación e comercialización dos produtos derivados da raza. Creemos que vamos a poder paliar isto grazas á iniciativa creada pola Consellería do Medio Rural coa creación dunha canle alternativa de comercialización como é Merca Proximidade. Estamos próximos a cerrar varios acordos con superficies, o que permitirá chegar ao consumidor que utiliza estes servicios diversos produtos derivados da raza, tanto frescos como elaborados. Asoporcel conta con que a rede de comercialización Merca Proximidade posta en marcha pola Xunta de Galicia axude a paliar esta crise na produción de porco celta e conseguirá chegar a carne e os derivados desta raza a moitas das grandes superficies ás que todos imos mercar. Dende a dirección da Asociación de Criadores do Porco Celta confían en superar esta crise o máis pronto posible e que todo volva a normalidade tanto a nivel de traballo como de vida diaria. Penso que o sector primario pode sair moi, moi reforzado e que valoraremos máis a estes pequenos produtores e agricultores que a día de hoxe non están garantindo o abastecemento. Probablemente tamén valoremos moito máis o de aquí, os produtos de proximidade, como pode ser o sector do porco celta e o resto das autóctonas galegas en xeral. Se somos capaces de manter os produtos de porco celta nestas superficies, aumentaremos a súa saída, xa que estas superficies permiten darlle maior visualización de cara ao consumidor. Din que é posible que lle sirva para reforzar a eses pequenos productores, gandeiros e agricultores que nestes momentos están garantindo o noso abastecemento. Probablemente a partir de agora, pois din que valoraremos máis as producións de aquí e o mercado de proximidade e que isto favorecería o sector do porco celta e das razas autóctonas en xeral.
Cruz Vermella aumenta o seu traballo con máis familias necesitadas, pero tamén con máis voluntarios dispostos a axudar. Dende o comezo desta crise, Cruz Vermella asegurou o mantemento dos seus programas esenciais e intensificou a súa actividade coas persoas máis vulnerables ante o COVID-19 nunha primeira fase de actuación. O 19 de marzo lanzaron o plan Cruz Vermella Responde fronte ao COVID-19 para as persoas en situación de vulnerabilidade en coordinación con todas as administracións públicas. Un plan ao que podería sumarse todo aquel que queira contribuir. Desde Cruz Roja Española, desde Cruz Vermella Orense Carballiño, que son moi importantes as comarcais, porque están máis cerca das persoas que se pode, estamos traballando no plan que se chama Responde, que funciona a nivel de todo o que é Cruz Roja España. Hai unhas captacións que encabezan Gasol, que encabeza Nadal, Alonso e outros deportistas para conseguir fondos para que a súa vez nos podamos atender as persoas. Estamos cun plan sobre todo de cuidar as persoas e de axudalas no que é básico, que son alimentos e produtos higiénicos. Tamén calquera outra circunstancia que poida darse en unha persoa ou nunha familia. A nosa pretensión, o noso objetivo é de axudar a todas as persoas que estean neste momento en situación crítica. Non só os nosos usuarios, senón todas aquelas persoas que por razóns, como sabemos, dos ERTEs ou de traballos a veces sumerxidos, precarios, as persoas tiñen e quedaron sin nada, que por culpa de iso non se queden sin o básico que son os alimentos e produtos higiénicos. A Cruz Vermella de Ourense agradece dende o Carballiño as doazóns recibidas para o plan Cruz Vermella Responde, entre outras a de Juvenor Lab, a empresa do polígono do Carballiño, polos 320 botes de xel desinfectante tan importantes nestes días de loita frente ao virus. Tamén a Cachopisa Carballiño por colaborar na cobertura de necesidades básicas das familias e a Mónica Vanga e o grupo de mulleres da comarca que elaboran a repostería con agarimo por achegarlles 12 esos risos que tanto ánimo e forza lles dan o seu corazón nestes momentos tan difíciles. Temos donacións de empresas. No caso concreto do Carballiño, exemplar unha pizzería Cacho Pizza, que está todos os días proporcionando unhas 5 pizzas medianas ou bocadillos para poder achegarlle a aquelas familias, especialmente que tiñan nenos pequenos, para atendelas. Estamos recibindo da empresa da cooperativa Coren, xenerosamente, de Augas Sousas, de outras moitas empresas como Aceites Abril. Temos actividades que nos fan grupos de deportistas, como acabamos de ter hai uns días, unha actividade un domingo de correr, andar, facer deporte desde a casa, virtual, pero que recaudaron nada menos que unha cantidade de 4.000 euros, que non é pouco. Temos, lógicamente, eso todo transformado en vales, que damos ás persoas. Preferimos facelo desa maneira. Neste caso, si é posible. Para que fagan a compra do básico, non outros elementos, eles mesmos, as persoas mesmas, nos supermercados. E, se non é así, cando recibimos alimentos, procuramos repartilos a aquelas familias que máis o necesitan, que nos coñecemos, ou as que se dirixen a nós e nos vemos cal é a situación, e se fai falta, lógicamente, estamos aí. De momento, levámolo ben. Temos moito voluntariado que nos está axudando novo, aparte dos que xa tiñamos. O Concello de Ribadavia pon en marcha unha campaña de loita contra a vespa velutina. O Concello de Ribadavia, a través do Servizo de Emerxencias, vai iniciar unha campaña de colocación de trampas para loitar contra a vespa velutina. As persoas interesadas en colaborar colocando trampas teñen que chamar, como data límite, este venres o número de teléfono 604-075-136. A partir dese momento, proporcionaráselles aos participantes o líquido atraínte para a confección das trampas e asesoraránlles na súa elaboración. O Concello pretende centrarse en zonas que tiveran maior influencia da vespa velutina na pasada campaña dentro do termo municipal de Ribadavia. Aprázanse para o ano 2021 as xornadas folclóricas que viñan o mes de agosto aquí, a comarca do Carballiño e da de Ribadavia.
Dada a situación provocada pola crise do COVID-19 e o risco que suporía o desenvolvemento desta actividade na que participan 190 persoas de grupos folclóricos de 4 continentes e máis de 40 da organización, tomaron a decisión de aprazar as xornadas de folclore que ían a celebrarse do 10 ao 19 de agosto deste verán en 16 localidades da provincia, entre as que se atopa o Carballiño e Ribadavia, como ven sendo habitual nestes anos, un espectáculo que congrega en total a máis de 20.000 persoas. A decisión comunicada polo presidente do Goberno Provincial, Manuel Baltar, o remate onte da reunión do Comité de Seguimento do COVID-19 na provincia de Ourense, tómase despois de dialogar co equipo do Centro de Cultura Popular Xaquín Lourenzo, co director artístico da xornada Xulio Fernández, así como con Francisco Javier García, o director do Centro Residencial Docente de Ourense, no que estaba previsto o aloxamento de 210 persoas entre participantes e colaboradores desta organización. E suspéndese tamén o UCAP Day, o festival que tería lugar o primeiro sábado do mes de xullo en Ribadavia. O UCAP Day, o Festival de Arte, Música, Gastronomía e Do It Yourself, que ten como protagonista o ukelele, íase celebrar o vindeiro sábado 6 de xuño no Castelo Medieval de Ribadavia. A organización lamenta non poder levar a cabo a quinta edición, tal e como a tiñan previsto, cun cortel que xa tiñan fechado o 100% e composto por bandas galegas e portuguesas coa idea de pôr en valor tanto o territorio galego como o do país veciño. A saúde din é o máis importante de todo, sen dúbida, están a traballar pois na posibilidade dun plan B e non descartan poden facer o festival máis adiante, pero o que sí que é certo é que a día de hoxe pois non contan con datos precisos sobre como vai a ser a denominada nova normalidade en canto a capacidade, restriccións, medidas sanitarias, etc. Unha incerteza que de momento lles obriga a cancelar este festival. E hoxe, 6 de maio, é o Día sen dietas. É unha data recordatoria para crear conciencia sobre o dano físico que corren as persoas que se expoñen a estrictos resímenes dietéticos que inclusive poden conducir a perder a vida. A orixe desta importante data foi grazas á feminista británica Mary Evans, que no ano 1992 decidiu emprender unha loita en contra das empresas e industrias encargadas de promocionar o consumo de produtos dietéticos. Así mesmo, transformouse na principal portavoz dos desórdenes alimenticios que afectan a persoas en todo o mundo, como por exemplo a bulimia e a anorexia. Agora, no que parece o final do confinamento, hai moitos que comezaron unha dieta, pero se é pautada por un experto e a proporción dos alimentos e a variedade é adecuada, non deberíamos ter ningún problema. Día máis caluroso o de mañá no Carballiño, subirán as temperaturas ata os 25 graus as máximas e os 10 as mínimas. Ceos máis despexados, sobre todo pola mañá, aínda que haberá nubes cando amaneza a xornada, e nubes tamén pola tarde. En Ribadavia teremos tamén ceos con algo de néboa cando amaneza, despois despexarán e teremos algún pequeno intervalo nuboso pola tarde, pero en xeral será un día moi caloroso, con temperaturas que suben ata os 26 graus as máximas e 11 as temperaturas mínimas. Poñemos a punto e final a este informativo. Despois imos ofrecerlles un programa especial do coronavirus para ter en conta. Falaremos co psicólogo José Manuel Fariñas, no que vai a explicar como é a situación de confinamento nas persoas maiores. Se queren ter máis información, poden achegarse ata nosa páxina web www.badalnovas.com ou tamén ata nosa páxina de Facebook. Que pasen unha moi boa noite.